Benvidos a Tanto Gusto. Volvemos a casa, e digo volvemos a casa porque o fogar do Selmo, que é onde nos atopamos hoxe, foi un dos primeiros establecementos que confiou neste programa e tomámonos un tempo de descanso, como todas as boas relacións, e regresamos. Como estás, Manolo? Ben, moi ben, pois estupendamente. Dicíache antes que neste tempo no que non nos vimos eu fun atopándome pois establecementos, lugares, persoas que me falaban da Tenreira Cachena, e para min a Tenreira Cachena sempre seredes vós, porque forchedes dos primeiros que apostáchedes por este tipo de crianza, Tenreira Cachena, Porco Celta, Galiña de Mos, cando non se levaba, non? Sí, efectivamente, nos vai para 11 anos que abrimos o restaurante e desde un principio apostamos por o produto autóctono de aquí de Galicia, Tenreira Cachena, o Porco Celta, que é estrella realmente de aquí de casa, nos criámoslo e preparámoslo nos fogóns. E tamén o galo de mos para os ovos, a galiña e galo de mos para ovos e para carne. E despois, ainda ides a máis, porque vos tamén, co tempo, nestes 11 anos, tamén tedes horta, e xa moita da verdura das hortalizas que acompañan as comidas que se sirven aquí no fogar do Selmo en Urdilde, pois veñen da vosa horta. Sí, efectivamente, nos cultivamos a horta e todo o que nos dá de sí, o tempo, que moito non temos, pois isto sabemos que requere moita dedicación. Pero sí, todo o que podemos colleitar, tanto leitugas, tomate, pemento de padrón, cebola, bueno, en fin, o de horta, o que todo. Que axuda a que os pratos ainda teñan un mellor sabor. Hombre, por suposto, non é o mesmo unha leituga cultivada aquí na horta, sin química, sin... Sabes onde está a diferencia? Para mí a diferencia que marca é o tomate. O tomate non hai cor. Se ti tomas un tomate da casa e... Non ten cor, é totalmente diferente. Tamén o que tú dicías, non? Que o Porco Celta, a diferencia é que non simplemente que vos apostedes e sirvades Porco Celta. Xa a Tenreira, aínda que vos non a criades aquí, sí que ven dun espazo de confianza, dunha xente que vos coñecedes. Sí, nunha explotación aquí cercana, cercana a uns 20 km está. Ten unhas 50 e pico cabezas de tenreira de vaca cachena, e compramos todas as tenreiras aí, na finca Ferreira, de José Antonio, aquí cercaña de Negreira. Pero o porco sí que velo, cando ti chegas ao fogar do Selmo en Urdilde, que é moi sinxelo, porque xa a primeira indicación, cando collen pola autovía saída de Urdilde, pon Casa Rural, e a partir de aí xa van seguindo as indicacións e chegan en Nadiña. A verdade é que está a 10 minutos de Santiago. Sí, pouco máis. Estamos a Nadiña, non estamos nin separados. Pois, dicía que cando te vas chegando, ti xa vas vendo onde están os porcos. Sí, son os primeiros que reciben a xente. Sí, están aquí na finca. É o selo de calidade. Hoxe vas centrar o programa en Porco Celta, non? Pois sí, como considero que é a estrela da casa, pois falaremos e probaremos o Porco Celta. Aquí temos un entrante xamón celta que, bueno, cando queiras o probas, isto é espectacular. Eu cando dicía ao principio, volvín a casa, é que este tamén é unha comida moi da casa. Das que xa non se fan na casa, porque hoxe en día os domingos na casa xa ninguén se pon a tornear as patacas, a asar as... Sí, nós apostamos por unha cociña tradicional galega, moi sencilla, e procuramos o máis natural posible, con sabor tradicional, auténtico, tanto en pataca como en produto. Aquí o que se ven é a comer cousa boa e cousa da terra, cousa autóctona e de calidade. Hombre, por suposto, o primeiro paso que hai que dar penso que é a calidade. Logo xa o cociñeiro pode estropear máis ou menos, pero a calidade hai que apostar sempre por ela. E as racións son moi generosas, isto non hai que dicilo. Son unhas señoras racións. Sí, aquí en ración, o noso sistema que temos é un precio único de
de menú, e logo A fartar. a fartar, sí, repetimos en carne o que se queira, sin problemas, sí. Cando fixemos os últimos programas, ti comezabas a falarme e probamos, catamos naquel momento as primeiras probas que lle facías a xamóns. Estabas a traballar o porco celta, o xamón de porco celta, a salalo, a curalo, a convertilo pois nun ibérico, se se pode chamar así, nun galeico, non sei se se diría, nun xamón traballado o estilo daqui, con toda a problemática que ten, porque non é simplemente na calidade, aquí dependemos de humidade e do clima. Está totalmente, digamos, Supeditado, claro. supeditado ao clima. O clima con tanta humedade é complicado curar aquí o xamón, non? Pero vexo que a cousa non che saiu mal, Bueno, porque agora Botomán estou mandando a curar a un secadeiro, non? Aquí Pero en Lugo. cercano en Lugo, Claro. sí, en Villalba. Co que seguimos en Galicia. Ainda que estás facendo probas fora dela, pero tamén seguimos a traballar co porco celta, traballado como un xamón ibérico, pola calidade que ten, e se está a facer en Galicia porque, bueno, unha das do que máis influe na curación dun xamón é o clima, o tipo de... Clima, sí. Ben, aquí temos un xamón que O cheiro espectacular, coido que non ten nada que envidiar a un auténtico ibérico de bellota. Bueno, voucho dicir, a ver. Con todos os meus respetos ao ibérico, non? Pero é un xamón extraordinario, de calidade, en textura, en sabor. Si temos unha boa crianza e unha boa curación, isto é un produto totalmente Ten unha grasa espectacular. Ten unha grasa espectacular, porque para mí o que marca a diferencia, aparte da salazón, que está moi ben de punto de sal, e da carne, é ese punto da grasa, que ten que ter como un puntiño pequeno, para o meu gusto ácido, non? E está espectacular, dicíasme que estos cantos kilos de xamón, en 16 kilos de xamón, que ao final da curación quedan en 10. Sí, aproximadamente por aí está o tema, sí. De 8 a 10 kilos, un xamón de 16 kilos, dun animal de 160 kilos. Nos aquí matamos o celtas, pois sacrificamos con unha idade de ano e medio, 2 anos, así que é un xamón feito, de unha carne feita, non é apurado, e relajados. Como queres dicir, que queres dicir co de un xamón feito dun... Hombre, a ver, hai o refrán que dice que o porco debería ter tantos anos como pes, o sea, 4 anos. Sí. Nós non chegamos tanto lá, pero si, de ano e medio, 2 anos, é o tempo co que estamos sacrificando os animais. Pero o xamón saeche espectacular. E o xamón, claro está, cun bo pan. Hombre, non cabe duda que o pan é unha base non cabe duda, ás veces aí en algúns sitios temos unha comida espectacular e de repente o pan dis, pero en serio? En cambio, este pan axuda xa... Si, é verdade, gusta moito o pan. Claro, que ti colles este pan, colles un cachiño deste xamón, que estás feito un experto cortador de xamón, Bueno, vamos practicando, non? Porque isto da época de carniceiro non sabías... Ou isto aprendíchelo agora... Bueno, agora corto máis que nunca, está claro, pero sí, cando era carniceiro, pues, quedache un manejo de coitelo. Estou pensando que se lle fas aos teus nenos uns bocadillos de xamón así, ahora que acabo de comer o pan, eu quedo a vivir. Poderíame alimentar solamente de bocadillos de xamón con este pan e este xamón, boísimo, Isto, por exemplo, estou a pensar, agora que chegan as épocas de comunións, podría ser un prato dun menú de comunión, duns entrantes. Nos temos un menú de comunión moi completo e, bueno, a entrada no xardín con uns aperitivos e un dos pratos estrela o xamón, este xamón celta, non cabe duda, sí. Supoño que haberá xente cando ven a eventos como ese, porque aquí podense celebrar comunións, ata canta xente que había, máis ou menos? Bueno, temos o salón este de abaixo, podemos meter hasta 60 persoas nese salón, pero logo temos 2 salóns máis pequenos que podemos utilizar para isto.
Isto é hasta moi bo. 100 persoas. E claro, isto é moi bo para que, por si hai enemistades nas familias, así non se pelexan, van se repartindo pola... Sí, bueno, pero un salón de 60 persoas... 60 persoas para unha comunión está moi ben. Incluso 70 persoas. E incluso hoxe en día hai moitas bodas que se fan así, xa nun tamaño máis reducido. Claro, xa non aquela locura de 300 convidados 300 comensales. Pois para un banquete desas características, un banquete que hoxe en día máis ou menos é a media que pode facer unha familia normal con boa calidade, con boa alimentación, cun produto da terra, aquí en Urdilde, no Fogar do Selmo. E o que dicíamos que, por exemplo, nos primeiros, nos entrantes, nos aperitivos de cando comeza a festa, pois pode ir este xamón. Supoño que alguén en algún momento preguntaríache de onde era o ibérico, non? Sí, efectivamente, moita xente me preguntaba que, vaya, o ibérico está espectacular. De ibérico nada, señor. Ibérico aquí non se estila neste caso. Isto do país. É auténtico país, sí. É criado aquí, criado aquí, é unha parte curado, sí. curado en na Unha zona parte de inicial Lugo. en Lugo, hasta Sí. 10 meses, e logo rematamos aquí. E rematas aquí. Sí. Con cal case non ten que facer unha pequena viaxe, pero lóxicamente para cadar, sobre todo, que é algo que Manolo sempre fai, non baixar a calidade. Hai uns estándares de calidade e ti dai non baixas. Non queremos baixar, ao contrario, se pode mellorar, pues, sempre estamos por ello. Este era un aperitivo e isto é un guiso dos de toda a vida. Sí, paleta de porco celta ao forno, con pataca pequena asada. Eu nunca sei nestas cousas se me ten mellor pinta a pataca sen despreciar a carne ten unha pintaza, pero a pataca que xa non se fan patacas así. Non se sole facer esta pataca, pero a nós gustanos moito como queda e como está. Sempre estamos recollendo críticas boas en torno á preparación e seguimos apostando por ela. Falando de cousas, antes de meternos aquí, falábamos antes da crianza do porco celta, non? E Manolo sí que ten unha máxima, el dicía antes un dito de o porco ten que ter tantos anos como patas, ou como pés, e hai outro dito castelán que do porco se aprovechan hasta los andares, non? Os andares son buenos. Claro, que ti é unha máxima que segues porque te aproveitas todo do porco. Hai que aproveitar todo, sí, totalmente. E claro, eu cando entrei quedeime enamorado dunha ristra, que era un bosque de chourizos, sí. que eran espectaculares, curando, eran tamén chourizos que se fan aquí na casa. Dicíame el, pois aproximadamente debe haber como 1500. Sí. Facemos o proceso, sí, de elaboración de chorizo, xamón, bueno... Pero isto non solamente se utilizas no tempo do cocido, non se perdan os cocidos do Fogar do Selmo, agora xa hasta setembro, xa non é tempo de cocidos. Bueno, supoño que si cambia o tempo, que penso que vai a cambiar, que se xuntan un grupo, isto todo é cuestión de falalo, tampouco como se queren facer unha comunión de cocidos. Hombre, fixemos unha boda este día de cocido. Ves? Este fin de semana pasado. É que para min esa, mira, eu se algún día me caso, quero facer unha boda de cocido. Vou copiar a idea, parece unha ideaza. É auténtico, sí. Claro. Porque ten para todo o mundo, a quen lle guste a verdura, son vegetarianos, ten vegetais, ten sexamos carnívoros, cousas do país, ten de todo. E non eso, elaborades aquí os chourizos non solamente para o cocido. Non, bueno, antes estábamos falando menos de comunión, e aparte do xamón facemos o chourizo celta a prancha. Que rico. Está moi bon. O sea, vos neses aperitivos do menú de comunión, por exemplo, é que estou por facer a comunión de novo, para, claro, porque poñedes os platinos de xamón, poñedes un pouquiño de chourizo de porco celta... Sí, poñemos como 8 entrantes diferentes, todos caseiros, desde a típica empanada, feita aquí, de terreira cachena, a tortilla, o xamón, o chourizo, en fin... O que lle gusta a todo o mundo, ao final. O que lle gusta a todo o mundo, sí. O que pasa, eu sempre recomendo non pasarse cos pinchos, era que che iba a decir. Logo chega o marisco, o peixe, cando chegamos a carne non podemos comela. Bueno, imos con esta paleta. Eu vou coller, xa sabes que eu son un gran fan das zonas de carne con
cun poquinho de grasa, e imos probar estas patacas. Este facemos a paleta enteira ao forno con a súa capa de grasa E despois a vai... piel Imos ca cenoura. Que rica. Porque está toda chea do sabor do... da paleta. Bueno, e a paleta pode ser ver que fago así Si rompe. e rompe perfectamente. É moi tenra. Isto é tempo de cocción. Un dos xeitos máis agradecidos de Pero facer está o porco riquísima. celta. Está moi boa, sí. Está riquísima. Isto está feito como de toda a vida. Parece que ti veches a unha boa aí Sí, ben, é que pechada. Ana cociñeira e a miña muller, basicamente aprendeu a cociña de súa nai, non? E a Na pataca casa. está espectacular, A cociña de toda a vida. A pataca está no seu punto. A tenreira riquísima. A paleta. A paleta de porco celta. de porco celta. Está espectacular. Rico. E tamén, ves, o mesmo, para que aquí necesitamos pan. Pa. Para facer Para unhas sopas, acompañarse. claro. Porque esta salsiña foi tendo todo o jugo soltado. Da paleta e agradece. Moi, moi rico. E, por exemplo, isto está en carta sempre. Nos traballamos por encargo, ¿no? Suele habela, pero para vir e poder degustala sempre hai que chamar e reservarla. E con que tempo? Isto podo facelo, por exemplo, de un mércores para un sábado? Pode ser, ou dun venres para un sábado, pero tamén pode ser que Aí imos xa un pouco máis asustados. que un 15 días antes non poda ser, depende Depende como se esti tamén de ocupación. De ocupación. Que tedes así para ofrecer, non? Por encargo. Por encargo, pois, os produtos que estivemos a falar deles, diga ahora, pois, a tenreira cachena, facémola así, a tenreira cachena, facémola así, asada ao forno, como esta, como a paleta. Porque sabes o que pasa? Por eso dixen tenreira, que chegou un punto en que está tan, a carne está tan ben feita, está tan feita de toda a vida que xa non sabes se é unha tenreira de toda a vida. Moitos comensales pregúntame que é porco celta ou é tenreira. Claro. Quedáis pola graxa, se colléramos se vemos este cacho, si que o mellor aí. Sí, que o reconoces. Pero se colles un cacho limpio de carne, xa o vería máis difícil. Tiñades hai tempo unhas pezas, unhas partes da, non sei, a terreiro o do porco como a plancha, non? Sí, esa é a especialidade, pois, é a degustación celta, que chamamos. Isto vai á prancha e leva presa, segredo, solomillo, lomo e chuleta. E facémolo con pataca panadeira, e acompañamos con ensalada. Estaba moi rico para que non se chegara aínda o mundo do porco celta, pois é un pouco como degustar diferentes partes diferentes, con un sabor totalmente diferente. Totalmente diferente. Cada peza ten o seu sabor, non é como a tenreira, que é todo un sabor ao mesmo, pero falando no porco, cada peza ten un sabor totalmente diferente, é increíble, sí. Tamén outra cosa que tiñas moi rica aquí, ou que tedes moi rica aquí no Fogar do Selmo, estamos no Fogar do Selmo en Urdil, de unha casa de turismo rural cun restaurante espectacular. Moitas Onde, gracias. si é certo, que é unha obviedade, onde se queren apostar pola comida tradicional, teñen que vir de cabeza, e aparte a excusa non é, que Urdilde está ás aforas, está a 10 minutos en A coche. autovía esta é unha pasada, estás en 12 minutos en Santiago ou en Noia. Sí, é que aparte se veñen de Santiago saindo da autovía que non ten perda, está perfectamente indicado, co cal excusa non hai por distancia. E se queren apostar polo tradicional, por comida de toda a vida, por calidade, que maior calidade que ver, xa sei que estos animalistas igual non lles parece moi ben, pero que ver os animais que vas comer a unha distancia mínima do lugar onde vas a... Claro, máis calidade, ver como se crían nas condicións. Esa tamén é outra, que as condicións nas que criades eses animais non ten nada que ver co que se entende por un animal que se vai sacrificar para alimentar. Para alimentar, sí, estresado e con pouco espazo de movimento. Teñen unha horta, un espazo onde está... Deberían ter máis, e máis vegetación, e poder estar comendo raíces, pero bueno, dentro do que hai, pois temos un espazo para estar en liberdade e poder moverse sin Bueno, porque aparte, problema. para entrar na categoría de porco celta, eu supoño que ten que pasar uns controis, non?
Sí, todos os animais son marcados por a Soporcel, por a Asociación de Porco Celta, e ten que ser acreditados. Está claro. Claro, non é que calquera porco, por moito que sexa da raza porco celta, entre dentro desa categoría, non, para poder formar parte ou poder dicir este home que o que sirve aquí é porco celta de primeira calidade, ese porco celta ben avalado, non é... Venga, valao, xa digo, márcanse unha vez que nacen, aos 2 meses ou estos, se pon as marcas, os pendentes, e logo en matadeiro tamén veñen acreditados con coño e con selo de porco celta. E hoxe estamos a falar de porco celta, estamos a falar dun xamón espectacular que fai aquí Manolo, bueno, que elaboran aquí cunha curación, cun punto de sal estupendo e cun sabor na grasa espectacular. Estamos falando tamén dunha paleta guisada, o estilo máis tradicional que a mí gustame moito porque sempre na miña casa, xa o dixen moitas veces neste programa, sempre na miña casa cando unha carne está blandiña, supoño que moitas dice, é como mantequilla, non? Pois esta carne é como mantequilla. Pero, ainda que estemos a falar de carnes, ainda que estemos a falar tamén de tenreira cachena, a hora de elaborar un menú ou a hora de elaborar un evento como pode ser unha comunión ou incluso unha boda para 60 persoas, o menú tamén ten cabida para mariscos, peixes, porque estamos, claro, non estamos a 10 minutos de Santiago, pero que Noia está a 10 minutos tamén. Co cal, aquí todas as posibilidades están. Sí, a verdade é que estamos moi ben situados para o tema que comentamos, tanto de situación de distancia, de moverse, esta autovía é espectacular, e o produto. Nos, efectivamente, para o tema de mariscos e peixes, pois temos aquí unha empresa que nos suministra e traenos un produto auténtico. Moi bon, moi bon. Os postres. Te acordas de que era un pouco lambón. Sí. Mas vou contar unha cousa agora que xa pasou o tempo. Unha gustoume tanto un postre que fixeron que Ana, a muller de Manolo, meteu nun tupper para que o levara para a casa, para que me acabara na casa. Moi ricos, moi caseiros tamén, pero deliciosos. Ben, si que... Que seguides mantendo? Mantemos esa liña de caseiros, temos... Ve moitos flans... O semifrío, é un postre que leva unha base de frutos do bosque, logo unha cremita similar a un yogur griego, está buenísimo, a min quizás é dos que máis me gustan. Facemos, bueno, fai Ana, o mousse de limón, a compota de mazán con crema de queixo. Supoño que as mazás eran de por aquí, non? Sí, cando as hai son de por aquí, e cando non, pois hai que... Sí, bueno, pero sempre que se pode, igual que falamos da horta. Está claro. Se hai posibilidade de que as leitugas que se poñen nunha ensalada sexan da horta, claro, se non, pois mellor ter a leituga, pero non dicir é que non teño, non podo poñer nunha ensalada porque non teño leituga, claro. A leituga, quen máis agradece e nota a diferencia os clientes que se hospedan aquí en Fogar do Selmo. Os que veñen de fora. Que veñen de fora, bueno, non dan crédito. Non dan crédito. Isto non é lechuga que nos tomamos na vida, isto non ten color. Que supoño que para alguén que ven de fora hospedas aquí, que aquí o único que escoitamos pode ser algún ruido de algún electrodoméstico, porque ao noso redor o único que hai é silencio absoluto. Entón, isto é como desconectar do mundo, insistimos, estando a 10 minutos de Noia, a 10 minutos de Santiago, que isto é unha maravilla. Entón, se ainda por riba, cando te sentas pois, imagino, a desayunar, que che poñan unhas tostadas deste pan, con aceite de oliva, por exemplo. Con aceite de oliva bo, con as lascas desto. Con as lascas desto, claro. Isto claro, despois que ao mediodía lle poñas esas leitugas, non queren marchar. Claro que non. Isto é calidad de vida. Temos clientes que xa son como da casa. Que veñen ano tras ano, non? A pasar tempo aquí. Pois non hai que vivir moi lonxe para tamén desfrutar de todo isto porque poden vir a comer e tampouco os van a empurrar para que marchen, Teñen uns espazos maravillosos, super relaxantes ao redor do Fogar do Selmo e poden quedar paseando, poden quedar facendo sobremesa, dándose un baño na piscina. Dándose un baño na piscina. O tempo está bo. Por eso, o Fogar do Selmo aquí en Urdilde dá para moito máis que simplemente comer. E comer aquí non é ninguna tontería, Isto estamos falando de palabras maiores do ben que se come aquí. Pero aparte de comer ben, é que o lugar dá para facer moitas cousas. Unha maravilla. Regresar e volver comer tamén. Tanto gusto. Tanto gusto.
Tic, tic,